Que tal, Nusca? Como estás? Moi boas tardes. Hola, que tal? Moi boa tarde. Aquí fresquiño, porque Sí, fora fai moito calor. Sí, Sí, ti de aquí calor sí. ou de frío? Eu son de frío. Eu sinto moito por virtudes, pero eu son de frío, de agua fría, de tempo frío, de taparme con mantiña, estou máis a Eu fusto cando ao pé do sube lume. demasiado a temperatura é como que as ideas se me Bloqueome. achicharran. Eu tamén, sí. Necesito frescura. Eu prefiero poñer unha chaqueta que ter que estar a quitar pelexo. De feito, aquí estamos la mar de Genial. ben, neste estudio de radio, fresquiños, Aquí, genial. non precisamos de roupa adicional, corre o aire, estamos la mar de ben. Sí. A ver como está a nosa horta esta tarde. Lembrade que podedes enviar todas aquelas dúbidas e consultas que tiñades a Nusca Chousa a través do noso número de WhatsApp. Vamos dicir cale 627-751962, 627-751962. Esta semana se estivo un poquinho parado porque como tiñamos O especial San Xoán, Tivemos o especial de San Juan. que ben nos veu ese tempo, sí, porque había moita xente que tiña dúbidas realmente coas plantas que había que coller, Sí. se eran 7, se eran 9, cantas eran, Sí. que gales eran. Bueno, que tal foi o San Xoán, por certo? Moi ben, o sea, eu non desboto por fora, quero dicir, é moi... Sí que sigo as tradicións, pero é moi sutil, eu o día seguinte levanto-me ben para ir traballar. Pero faz o ritual, Sí, cumpres co de todos os lavar a rituales, cara, queimo o sí. meu cacho do ano pasado, fago unha queimada, eso sempre. Pois imos dar resposta aos Veña. ointes do programa, que non son poucas as preguntas que nos foron chegando. Vamos Dinos a por ver. aquí: boas, Nusca, este ano fixen varios bancales, en un deles meu pai tanto quixo axudar que se pasou botándolle en exceso a cáscara de mexillón, supostamente para que as topias non bulen. A pregunta sería: que implicación tería ese exceso de cáscara? Se pode danar os cultivos que están nese bancal? Mira, un exceso de... A ver, non vas a plantar solo exclusivamente en cascas de mexillón, pero nunca é un exceso, porque as cascas de mexillón tardan moitísimo en degradarse hasta formar carbonato cálcico, o sea, pasan anos. Non lle vai a pasar mal ningún, porque cada ano vai a ter que ir añadindo materia orgánica, o sea, compos ou humus e tal, e vais a ir mesturando ben cas cascas, non vai a ter problema. O problema que vexo é que seu pai botounas para evitar as toupas, e as toupas, as cascas apartanas para o lado e siguen o seu camiño. Non lles importa nada de nada. Entón, que non vai a solucionar o problema das toupas. O que vexo é que, por exemplo, nese bancal non debería de plantar zanorias, porque a zanahoria non debería de tropezar nin entorpecer o seu crecimento radicular cara abaixo con algo tan duro como unha casca de mexillón, porque van a salir torcidas, mal formadas. Entón, nada, repolos, lechugas, pimentos, tomates e todo eso pode plantar sin problema ningún. A ver que nos conta por aquí esta amiga do programa que di: hola equipo, como estades? Pregunta para Nusca: a lavanda prodúcese por esquejes? Cal sería a mellor época? Moitas grazas polo consello, polo programa. Celi de Extremadura. Mira, a lavanda depende do tipo de lavanda, porque hai lavanda que bota 2 veces flor ao ano e se non lle quitas parece que está en flor todo o ano. Hai outra que bota solo a finales de primavera para tela no verán. Hai moitos tipos, pero a mellor maneira de facer un esqueje de lavanda é sempre con frío, porque agora con calor é moito máis complicado sacar lavante. Un esqueje necesita unha frescura permanente e unha humedad, non lle pode dar o sol directo, co cal eu diríalle que os esquejes de lavanda que se fan mellor en febreiro, por exemplo, cando a planta empeza a despertar do letargo do inverno e ainda non chegou o calor como para sofocar os esquejes. Sí. Mandounos tamén aquí esta amiga, pois unha fotografía di: por certo, Nusca, segue medrando esta escola, aquí vos mando foto do meu pera melón, desexando que maduren para probalos. Pera melón, pepino melón, pepino dulce, creíme unha revolución con esta planta así, porque a min encántame, entón, pois genial. E cal é a pregunta? Non, só que quería mandala. Bueno, pois genial, está chiña de frutos e tena fermosísima. Moi ben, noraboa. Pregunta teño por aquí de José de Oleiros, que di: envío vos foto dos meus allos para ver que lles pode pasar e que me recomenda Nusca. Noraboa polo programa e que mágoa que non dure máis tempo este ratiño con Nusca, porque é moi interesante, aprendese moito, faise moi breve no tempo. Pois mira, aquí tes a fotografía dos allos. Mira, os allos, a verdad que están xa para colleitar, e o que se ve na foto é que están como demasiado secos e amarillos. Pode ser por moitas causas. Si lle pasou isto antes de que estivera no tempo de colleita, que son como mínimo 6 meses, depende da variedade,
penso que lle pudo haber dado un fungo. Normalmente aos allos dalle a rolla. Entonces hai que evitala, mellor que tratala, porque a rolla é casi imposible de curar. É moi difícil, ela é moi insistente e permanente para quedarse nos cultivos dun ano para outro. Agora tenos que colleitar e aproveitalos así como están. Pero tamén vexo algo de deixadez na maleza que crece ao arrededor. O allo non lle gusta moito competir con outras raíces porque sabemos que é un bulbo e o que queremos tomar é o bulbo, entón non debería de ter que competir con outras plantas, ou sea, deberíamos de ter o tallo dos allos limpo, na medida do posible, mantelo limpiño. Nunca fertilizar nin botar abonos con demasiado nitrógeno, porque eso está ben ao principio cando plantamos, pero despois non queremos nitrógeno nas plantas que non vamos a comer as súas follas, porque senón non vai a desarrollar o bulbo. Estupendo, pois vou lembrar novamente o número de WhatsApp, a forma máis sinxela de que nos fagades chegar todas esas consultas que teñades para Nusca, porque de hoxe en 7 días será cando ela poida dar respostas, enviades unha fotografía porque tedes un problema concreto con esa planta tamén, porque así ela pode ter ese instante previo para poder analizar e darvos solución. Bueno, valoralo un pouquiño mellor, claro. Está. O número 627751962, 627751962. Temos por aquí a nosa amiga María de Fene, dándolle as vermis todos os nutrientes como mondas de plátano, cáscaras de ovos, etc. Aforramos trituralas ao botar os lixiviados e o humus. Moitas grazas, eres maravillosa. Moitísimas gracias, pero non acabo de entender moi ben, pero eu penso que o que quere dicir é que se lle bota a vermicomposteira as cáscaras de ovo e as cáscaras de plátano, si con isto se evita ter que moelas á parte para botarlas. É que non é o mismo, é como o humus de lombriz vai a fertilizar perfectamente unha terra, vai a axudar, o sea, que casi é completo para facer o abono para unha plantación, pero hai casos nos que ao mellor unha planta necesita máis potasio. Por exemplo, os pimentos e os tomates agora que lle está costando salir un pouquiño da misa amén, porque non hai horas claras de sol as que teria que haber, estaría ben botarlle un pouquiño de potasio. E iso conseguimoslo botándolle potasio exclusivamente, non? Entón é como se fora unha cousa exclusiva que che fai falta nun momento adecuado. E o de usar os lixiviados como fertilizante non lle chega á planta. O sea, sempre hai que combinar con outras cousas e botarlle máis cousas, e máis sendo cousas caseras. Nunca sabes como están de todo ben feitas, nin estruturadas, entón hai que ir combinando, mellor combinar. Pois xa sabes, María de Fene, calquera dúbida, calquera cousiña adicional, aí tes o teu dispor tamén o número de WhatsApp do programa. Outro amigo amiga que nos di: moi boas a todos, gustaríame preguntarlle a Nusca, bueno, esta persoa fai varias preguntas, vou coa primeira. O primeiro que quere saber se pode mesturar na mesma sulfatadora purín de ortiga e cola de cabalo. Non debería, non, porque mira, cada cousa pa o que é o zapato pa o pé. A cola de cabalo tende a ser un pouquiño ácida por naturaleza, tanto pola naturaleza da planta como polo fermento en sí. Entonces, vai a facer como un tratamento, falamente fermentado ou de precocción. Cola de cabalo, dixo así. A mesma sulfatadora purín de ortiga e cola de cabalo, en que proporción? Pero non, dígolle que non. Como lle dixen antes a outra seguidora, oyente, que é mellor sempre combinar os tratamientos, pero no tempo, o sea, cada 5 días, un deles, un día purín, ou 5 ou 6 días, o extracto de cola de cabalo, que non sei como fixo, o sea, podese facer por decocción ou podese facer por fermentación, pero nunca xuntalos porque non combinan ben os pHs de unha e de outra. E unha pregunta máis, fala do xabón potásico, se admite algunha mestura? Sí que admite, porque o xabón ás veces fai como esa cousa pegañenta de unión para botar outros preparados. Por exemplo, cando queremos botar encima de un repolo un pouco de vinagre con agua porque ten mosca blanca, podemos añadir un pouquiño de xabón potásico para que de alguma maneira se agarre e a tensión superficial das gotas sea como máis extensa e quede máis pegada a certas follas que resbala moito a agua. O sea, o xabón potásico sí que se pode usar en varias combinacións, pero se o queremos usar a ele exclusivamente como para tratar un problema de pulgón,
non mesclemos. Vámoslo usar máis puro. Ajá. Temos máis consultas que chegaron ao número de WhatsApp do programa 627-751962. Preguntan en concreto onde se mercan as miñocas californianas nos campos. Mira, se conoces a alguén que teña unha vermicomposteira, estou segurísima que non ten problema ningún en darche un puñado delas. Proliferan rapidísimo, o sea que esténdense rápido e vas a ter un bo número delas con un puñadiño pequeno que che dea. Pero, bueno, de todos os xeitos, a través de internet hainas a vender, solo que teñen un precio exageradamente carísimo. Como os tomates estes canarios que dicía antes. Pois, nese precio, máis ou menos, é unha barbaridade. Entón, bueno, tamén eu sei que hai algunhas tiendas que se dedican a vender material de pesca e sebo vivo, e esta úsase como sebo vivo. Hai miñoca californiana, hai varios tipos, pero unha delas úsase como sebo vivo, e é a que vale pas vermicomposteiras. Pois aí está a resposta esta tarde tamén para esta amiga do programa. E outra consulta que che transmito agora, Nuska. Alguén quere saber se hai algo que lle cheire para repeler os gatos. Di que plantou cenorias 3 veces. Ai, mira, eu penso que aos gatos non lle cheira mal nin os cans enfurecidos, o sea que os gatos... Pero isto das cenorias, porque as cenorias non, sabes que... os gatos? Non, o que pasa é que me imagino que os gatos vanlle a escarabellar para facer pis na terra, porque cando plantas cenorias, deixas o tallo bonito, entón os gatos o que queren é unha area que estea soltiña para botar ali o seu plantón. Entonces me imagino que será por eso, pero eu mismo o fago cando planto o meu tallo de cenorias, como cando nacen son tan delicadiñas, o que fago é cubrilas con unha malla térmica aina de verán e aina de inverno, ou cunha rede finiña e poñéndolle uns paus para, de alguna maneira, protegela durante o primeiro mes, hasta que as plántulas sean máis grandes. Os gatos eu non conoso nada, é que eles dalle igual todo, o sea, que os gatos fan o que lle dá gana. Algo que cheire para repeleros non hai nada así, non? Non creo. Pois nada, se de aquí a semana que ven algo aparecese, pois xa xo comentamos tamén, pero de momento vai ser que non. Que non. Temos aquí unha amiga do programa que ademais nos envía varias fotografías dunha árbore de naftarina, diela, que aínda non están maduras, que están abertas, que caen moitas. Grazas, Nuska, será que quere que lle digas algo, a ver que pode ser. Porque eu penso que o problema que ten é que lle abren, que o fruto que lle escachas estando aínda verde, pero, bueno, que estea tranquila que non é unha plaga, o sea, ao millor botaselle toda a perder, bueno, a perder non, porque vai a madurar igual, porque estas aberturas cicatrizan, pero non é unha plaga, normalmente é un estrés hídrico, e iso pasa despois de pasar un período moi seco, de repente, cai unha tromba de agua ou regas demasiado ou así, e os frutos o que fan é abrir. É o mismo que pasa cando vas a facer unha fabada, non? Ti colles as lentellas ou os garbanzos e telos que poñer de mollo. Porque se os botas a coser así, aparte que non se van a coser ben, o que van a facer é que cando lle chega agua de repente, despois de estaren tan secos, vanse a hidratar tan rápido a parte de dentro que a piel non dá de sí. Escacha. O que fixo aquí foi que hidratouse tanto a carne de dentro do pexejo que a parte de fora non dou de sí o que tiña que dar á mesma velocidade e escachou. Entón, nada, que é un problema máis ben de estrés. E pudo ser polo tempo, porque hubo tempo moi seco, e despois de repente botou chovendo unha semana, e se é por causa dela, por haber regado moito, pois eso, que ten que espaciar un pouquiño máis os tempos de rego. Hai que dar a resposta e lembrade que podemos recibir mensaxes de texto no 627-751-962 ou notas de voz. Foi o xeito que preferiu Mercedes para expresarse e para preguntarlle esta tarde a Nuska por un problema que ten, quero recordar, coas fabas. Imos escutar. Soy Mercedes. Tengo un problema con las habas de Lourizán. En la vaina ya están feas cuando las cogí. Entonces le quito la vaina y se ve que no están bien secas, están húmedas. Y si las quito de la vaina y las pongo a secar, se me ponen como unas manchas marrones. Yo pienso que no están bien curadas, pero si las dejo en la vaina, tampoco me funciona. Es como si la vaina tuviera unos hongos.
Me gustaría de que me hablaras un poco del cuidado. No sé si hay que regarlas mucho al final o no, pero ya me ha pasado 2 años consecutivos con este problema. Muchas gracias. Grazas, Mercedes. Gracias, Mercedes. Mira, teño unha amiga que vive en Lourensán, que ademais que vive, o sea, da fava de Lourensán. Aquelo é increíble porque é unha zona moi característica con unhas características climatológicas que non hai fora dali. Ela mesma me dixo que meu cuñado vivindo a 3 kilómetros daqui non é capaz de sacar unha colleita tan boa como sacamos en Lourensán, porque ten unhas características climatológicas perfectas para iso. De todos os xeitos, direille que cando vamos a recoller as favas, un mes antes, polo menos, non deberíamos xa de regalas. Cando están criando vaina, sí, pero despois non deberíamos xa de regalas, porque teñen que deshidratarse. E hai que deixar que entre en senescencia a planta, o sea, que por sí sola, que empece a secar. E é verdad que canto máis tempo boten na planta, máis curadas van a estar. Despois, unha cousa que fai moi ben é deixalas en dentro da vaina antes de sacalas, desconchalas, porque é a maneira mellor de facelas. Siguen alimentándose da planta hasta que están ben secas. O que pasa que, claro, eu non sei se o mellor o problema que ten é que a planta lle colle xa un fungo, e entón, claro, se os frutos xa están dañados, por moi ben que os queira secar, se o daño xa está introducido na planta e na semente, non hai moito máis que facer. Pero se non é o caso, eu recomendolle que as deixe secar na planta o máximo posible e despois hai nas que deixar secar non amontonadas para que non collen hongos nin vaho, nun sitio aireado e nunca lle pode dar o sol. Ninguna cousa que queiramos secar para conservar lle debería de dar o sol directamente, o sea, é mellor que estean en un baixo cuberto pero moi aireado para que sequen moi ben, non? E se están marróns, pode ser por haberlas secado ou con humedad, ou por poñelas no sol directo que se lle queimaran tamén. Pero, bueno, de todos os xeitos, de verdade, falando pola boca da experiencia da miña amiga María de la O, que lle mando un bicaso, daqui da miña parte, que ela mesma me dixo o sitio de Lourensán é o sitio ideal para criar estas favas. E fora dese lugar, non se dan igual, porque é como un val cheo de montañas que só ten a ventana cara ao mar. E críase como unha niebla, ela, palabras dela, aquí hai 365 días con niebla ao ano. Entón, as características son as que son. E se nos queremos empeñar en plantar unha cousa que na nosa terra non se dá ben, ao mellor frustrámonos, e ao mellor hai que botar man de outro tipo de nentella, que ao mellor na túa terra sí que se dan ben. Estupendo, pois deixamos aí esa consulta coa súa correspondente resposta. E temos outra por aquí de Mari que nos escribiu desde xuño. Di: moi boas tardes, teño unha pregunta para Nuska. Vou arrincar esta selva de fieitos, teño unhas boliñas nas raíces e quería saber se destas boliñas me van sair outra planta ou se solo son para alimentarse as plantas. Mando foto, pero como son tan despistados, non sei se esta é a foto correcta. Sí, perfectamente, sí que mira, chámase fento espada, pola súa forma que ten alargada e tal. É moi invasiva, é moi invasora, porque ademais nase por rizomas, e como día ten unhas boliñas abaixo. As boliñas non son solo como dixo, de reserva de nutrientes, non, o que fan é unha reserva de regeneración. E aínda que arranques toda, como queden unhas boliñas ali, poden aguantar meses ou incluso anos hasta que remesas outra vez a terra para volver a brotar. O sea que se as vai a arrancar, vai a costar un montón que colla unha asada ben dura, porque vai a ter que facer pico pala, porque estas se enraízan moitísimo cara abaixo e desde logo onde están elas non nace nada máis. Así que, é unha cousa moi importante, que non bote a composteira estes restos, porque son capaces de invernar esas raíces, esas boliñas tuberosas, podenlle volver a nacer en calquera outro sitio, así que así como arranque, que o queime ou a basura ou así. Que non as empregue que non as use. Claro, temos outro problema aí, engadido. Ois, teño por aquí unha consulta tamén dunha persoa que está preocupada polos seus pementos. Di: Nuska, mira que pasa cos pementos que este ano non van adiante e moita xente da zona queixase do mesmo. Podes dar unha explicación? Mando foto de pemento non mandou, No, pero bueno, me imagino xa, porque a ver, tamén me pasou a min,
Sabes que pasa? Que se adiantamos un pouquiño, o tempo está cambiando, estámonos adaptando á nova climatología, ás veces veñenos, non sabemos por onde nos veñen os tiros, non? Pero cando os pimentos quedan moi pequenos, o pimento é un tipo de planta que se chama solanácea porque necesita 6 horas diarias de luz de sol directo cada día. E non é que estea pasando, o sea, porque houve unha primavera, aínda que as temperaturas foron máis ou menos un pouquiño, bueno, estables aí sobre os das 9, foi moi húmeda e moi sombría. Había bastante niebla, un día tapado, antonte estuvo a chover, ou se cantou sol, non se dá estabilizado o tempo, non hai un tempo estable para os pimentos, co cal, se lle falla o sol, se lle falla o casi todo. Despois o problema é que, a parte de quedaren pequenas, non teñen os pimentos que nós quixéramos, non? Porque podían ser pequenas e seren prolíferas, pero non vai a ser así, pero é polo mismo motivo. Si fixemos todo ben, si botamos bastante abono, si temos a terra fértil, si non deixamos que careza de agua, o problema está no clima. A alta humedad vai a facer que non sea capaz a polinizarse ben as flores, tanto pola humedad como por falta de polinizadores, porque direivos que polinizadores, por exemplo, hai algúns, como son os sírfidos, que son capaces a voar e estar na horta polinizando, aínda que estea chovendo. Pero fora deso hai moitos polinizadores que se está chovendo, escóndense. Entón, cando hai un clima tan húmedo, faltanos polinización, faltanos horas de sol e faltanos polinizadores. Entón, tranquilidade, e recoméndolle así, é unha idea miña, que para o ano, en vez de plantar os pimentos en febreiro, ou en febreiro, Dios mío, en febreiro non os planta ninguén, en marzo ou en abril, que os plante en maio ou en junio, porque ao mellor nesa zona hai unha humedad máis alta, sabes, polo que sea, porque se me di que é de todos os veciños, ao mellor polo que sea, pola forma que ten o terreno ou que sea, hai un pouco máis de humedad, hai máis horas de sombra por culpa das nubes ou tal, que o plante en maio, a finales de maio. É unha maneira. Pois veña, hoxe temos un bo repaso. Demos un bo repaso. Eu creo que ainda nos dá tempo a comentar sí, esta. Sí, unha ointe que está preocupada por esta pera melón, que está un pouco fea, di, non sei se é mosca blanca ou algún fungo, dinlle xabrón potásico, pero non me parece mosca blanca, non sei o que. Bueno, teño aquí a foto ampliada, non sei se ti podes ver algo aí. No, pero poden ser trips, ao millor. Bueno, se o que sexa, hai que botar algo. Que prove a botarlle sabón potásico, diluído en agua, evidentemente, que non se preocupe porque esta planta é fuertísima e vai a poder con todo, o sea, que lle vai a ir ben, eu estou segurísima. Ainda que perdera todas as follas e quedara solo cos jarabullos ao aire, esta planta revive sola, o sea, unha planta que, sí, ten unha fortaleza increíble. Que prove unha semana con sabón potásico e a seguinte semana, ou os 4 ou 5 días, con vinagre blanco de limpieza diluído en agua. E que vai a poder co bicho, non sei se son trips, se é unha especie de pulgón, ou que sexa vai a poder con el. Veña, que podemos con eles. Sí, que podemos. Ánimo, amiga. Luzca, ata que chegamos. Hasta aquí. Pois non foi pouco, anduvemos un pouco aí tal, pero... Demos un bo repaso a todas as consultas que son. Para semana máis, efectivamente, lembrade o número 627751962. Ata a semana, Luzca. Ata a semana que ven. Son as 5.